A Liga de Xadrez 2012 deu comezo esta fin de semana. A primeira partida do ano deixou magníficos resultados para os equipos chantadinos. Empezamos pola primeira división, onde compite no grupo C o Círculo Xadrez Chantada. O sábado viaxaron a Ourense, onde se enfrentou co Peña Recreativa Pera. Representando o clube chantadino no primeiro tabueiro xogou Alejandro Hoffman, no segundo José Miguel Vázquez, no terceiro Martín Boado e no cuarto Camilo. Todos menos Boada acadaron o triunfo co resultado final de 1-3 para o Círculo Xadrez de Chantada. Na Liga de Segunda División tampouco foi nada mal. Volveron de Tui con tablas ao sumar 2 puntos Juan Villariño e Ricardo contra o Chiringo con Tostui. A Liga de Terceira xogouse en Chantada, de onde eran os dous equipos en competición. Deste xeito o Círculo de Xadrez acadou 3 puntos de 4 contra o Círculo de Xadrez Chantada D.